Desde o Concello vimos de entregar os cheques das axudas ás entidades deportivas, coas que repartimos 23.000 euros entre todas as sociedades e clubs de fútbol do noso Concello. Así, otorgamos subvencións ao San Ciprián, ao Cervo, ao Candelaria e ao San Román, co obxectivo de axudalos e tamén de contribuir con eles na súa promoción do deporte. Unhas subvencións que o Concello de Cervo ven entregando nos últimos anos e que están sufragadas íntegramente con fondos municipales. De feito, todos os anos mantemos unha partida específica nos nosos orzamentos para axudar as entidades deportivas do noso municipio. Porque consideramos que estes clubs e sociedades realizan unha importante tarea de promoción deportiva e deste xeito estas subvencións o que pretenden é apoiar e apostar polo deporte colectivo e que implica aos veciños. Por eso as entidades poden destinar este investimento a gastos derivados da promoción deportiva ou tamén da participación nos distintos campeonatos federados, así como aos gastos de funcionamento, conservación, mantemento ou reparacións. Desde o Concello mantemos o noso compromiso de seguir concedendo estas subvencións e xa traballamos para poder incluir unha partida máis elevada incluso de cara ao ano que ven para poder axudar o máximo posible a estas entidades que tanto esforzo e dedicación lle poñen ao fomento do deporte.